Eu defendo a posición central das mulleres no mundo. Non hai ninguna posición máis central que a que nace da cultura, que é tan transformadora, e que este ano poidamos ter a unha muller así, reivindicando as nosas letras, reivindicando a nosa lingua, está sendo algo moi especial. Revoluciona a literatura dos anos 80. Queren a inscribir nesa xeración, pero, sin embargo, queren a inscribir xeración tal, punto, independente. Porque ela ten unha linguaxe propia, ten unha visión propia, rompedora, adiantada ao seu tempo. Esta mostra, este traballo, é a conexión inédita en ese momento en Galicia entre a fotografía e a poesía. Unha Xela creadora e modelo e un Xulio Gil fotógrafo e creador. A protagonista é Xela. Isto non é posible se a Xela non fose a poeta a que lle adicaron o Día das Letras Galegas. Por tanto, a certo punto, permíteme que teña este rasgo xesto un pouco de modestia. Poder disfrutar de todas estas fotografías e poemas aquí en Vigo, pois é unha ledicia moi, moi grande, xa non só por sumarnos a oferta cultural da cidade, por engadir unha mostra máis, senón pola relación que, pese a ser miña nai de Sarria, pois, bueno, pasar aquí toda a grande parte da súa vida e eu tamén.